Desde Castelo de Miño e logo de estudar enxeñería aeroespacial, Lucas aterrou en Xenebra para darlle pulo á súa traxectoria profesional. Con tan só 25 anos, xa leva traballando como enxeñeiro mecánico. E non nunha institución calquera, non vai a despensar. A Organización Europea para a Investigación Nuclear, máis comúnmente coñecida como CERN, encárgase de estudar as partículas pequenas que forman o universo, as partículas elementais. Aquí traballan investigadores, científicos, físicos e, entre eles, o noso convidado. Hola, Lucas. Que tal? Como estamos? Vaya aventura xa chegar ata aquí. Sí, non entendo. O CERN é un sitio enorme, o sea, para encontrar calquer lugar, un lío. Parece todo bastante serio. É todo tan serio como parece. Xa iremos vendo, pero non é tan serio. Aquí hai xente, ao final, é unha colaboración de todos os países do mundo, hai xente de todos lados, entonces eu síntome como na casa, non é a miña casa, pero bueno, é parecido, ten así o seu lago tamén, eu son de Castelo de Miño, que temos aí un embalse. As instalacións do CERN son como unha gran cidade. Ocupan 600 hectáreas. Para moverse aquí dun lado ao outro, mellor é collelo coche. E o primeiro sitio que imos ver é a sección onde traballa Lucas. Pois benvidos á workshop mecánica da miña sección. Aquí nós temos a capacidade de producir as nosas propias piezas, de facer os nosos prototipos para os distintos componentes que utilizamos no acelerador. Por iso esta primeira parte parece máis como un taller de mecanizado. Efectivamente. Así, ¿no? Esta primeira parte... Non parece nada científico visto claro. así. Bueno, pero ao final todos os componentes que nos diseñamos, que facemos toda a ciencia, a nos danos unhos requisitos. En base a esos requisitos, pois nós temos que construir. A estrela do CERN é o Gran Colisionador de Hadróns, que pon as partículas a velocidades próximas á da luz e fainas colisionar para estudar os componentes fundamentais da materia. Lucas explica-o dun xeito máis visual e máis sinxelo. É como se estuveramos collendo aquí un bote de sal e outro bote de sal, lanzándose así e dicindo a ver canto chocan. Pois non hai tantos choques. Esa explicación está moi ben para entendelo. Claro, é que é unha nube... Os protóns son super pequeniños. Entón, como se colles sal, ya tiras. Interaccionan entre eles a unha frecuencia de 400.000 MHz. Que explicado rapidamente, eso diceche que nun segundo pues tes 1000 millóns de colisións. Pero porque estás colisionando todo o rato. En todo este proceso, cal é o teu traballo? Para explicarnos ás persoas normais para entender que é o que faz. Entón, eu ao que me dedico é a comprar os materiais que se utilizan para a construcción destes dispositivos. Lucas de Castelo de Miño o que fai é comprar cobre. Comprar cobre. Simplificámoslo así. Lucas de Castelo de Miño comprar cobre. O único que sei para que vale. Lucas non é o único galego que traballa no CERN. Aquí, a pouco que se busque, aparecen científicos e científicas da nosa terra. Pois agora xa levamos vista toda a ciencia que facemos por aquí, vamos facer un pouco tamén de vida. Vouche presentar a outra galega que conozco. Que seguro que hai varios galegos aquí, Que seguro hai varios galegos por aquí. Hola. Hola, encantada. Eva. ¿Qué tal? Hola, Lucas, que tal? Eva, contame, a ver, canto tempo levas ti en Xenebra? Pues llevo 7 años ahora. En septiembre hace 7 años que estoy por aquí. Es cuando empecé a trabajar en el CERN. Así que nada, ya hace un tiempecito. Viñeches directamente para traballar no CERN. Sí, efectivamente. E de onde ves? Pues yo soy de Pontevedra y en cuanto terminé la carrera empecé a trabajar por allá, por Galicia, y me presenté a una vacante aquí en el CERN que vi para trabajar en el grupo eléctrico y cuando me llamaron pues me vine directa. Segues indo moito a casa, como se leva a morriña?
Sí, la Morriña se lleva como se puede. La verdad es que echo mucho de menos estar por allá e intento ir en cuanto tengo algo de tiempo, siempre me acerco. Aparte, bueno, tenemos vuelo directo, o sea que genial. Entón agora ensinadesme onde facedes vida, aquí no CERN. Ahora enseñamoste onde facemos vida. O CERN é como unha mini cidade, non? Sí. Hai un pouquiño de todo. Efectivamente, sí, tenemos varios restaurantes, varios hoteles, tenemos un banco, oficina Tenemos de correos. temos de calquera cousa que quieras facer, digo, calquera cousa que che guste, é probable que haya un club para elo. Pois veña, ensinádeme. Vamos. Estou vendo que tedes ata banco, entón. Sí, o CERN al final é unha pequena cidade, ten os servicios que necesitas para vivir. Si necesitas para vivir, hai un hotel, hai un banco, hai restaurantes, tamén para as actividades de tempo libre. Sí, efectivamente, salas de ping-pong, futbolín. No, la verdad es que es como una mini ciudad al final. No necesitas mucho salir del recinto para poder hacer tu vida aquí. Outra galega no CERN, cantos sodes? Non sei cantos contar, eu polo menos coñezo 15 ou 20. Ti de onde és? De Vigo, nacín e crecín en Vigo e fixen todos os meus estudios universitarios tamén en Vigo. E canto tempo levas aquí, en Xenebra? Pois parece que vin onte, pero xa levo 4 anos e medio, que pasan voando, a verdade. E a que te dedicas? Que fas no CERN ti? Neste momento estou traballando no ámbito da inteligencia artificial, na computación distribuída. Isto aplícase a distintos ámbitos. Por un lado, a máis pura física de partículas, no que colaboramos con os físicos, pero tamén hai outros proxectos no que colaboramos con outras organizacións internacionais, como por exemplo as Nacións Unidas, ou tamén algunhas empresas privadas, Google, Microsoft e todo iso. Ao rematar a xornada laboral, Lucas e Alba collen o tranvía para volver á cidade e percorrer algunhas das zonas máis coñecidas. Lucas, trouxéchesnos a outro dos puntos emblemáticos da cidade, non? Puntos emblemáticos, estamos aquí. A visita segura. Seguro. Aquí estamos na sede das Nacións Unidas e temos a Cadeira Rota, que é un dos monumentos máis emblemáticos da cidade. O significado que ten non é moi bonito, porque representa esas minas antihumanas que hai nos campos de guerra, e esa perna rota da cadeira pois representa as pernas rotas das persoas que pasaron por elo. Pero fíxate, creo que tamén é un elemento que nos ten que recordar que xuntos e colaborando somos mellores que facéndonos dano. Lucas, para rematar o día, trouxéchesme a un dos teus sitios favoritos, non? O meu rincón favorito da cidade, diría. Estos son os baños de Paquí, son os baños públicos, que, bueno, teñen a súa orixe no século pasado, e antes eran privados, eran uns pequenos baños de madeira, que despois derruíronse, e isto convertiuse nunha obra social da Bauhaus europea, que por iso ten o aspecto que ten, e que é público e accesible para todo o mundo. E a Morriña como se xestiona? Moi mal. Vas moito a casa? Moi mal, tiña que ir máis. De feito, abuela, se estar vendo isto, sinto moito, teño que verte máis. Lucas, pois moitas grazas por facernos este día completo, velo CERN, Moitas vela gracias a ONU, vos. e velo Van de Paquinos. Igual nos bañamos agora, David, ou que? Bueno, fai algo de frío. Grazas por acompañarnos. Igualmente, Jolín. E mandarei un bico, sobre todo á aboa, por Bueno, favor. pues un bico, abuela, quédate moito. Chao, chao. Chao, chao. Coa quiniela de Lucas, o noso enxeñeiro. Se falamos de gastronomía, entre Castelo de Miño e Xenebra, cal prefires? A comida de Castrelo, sin duda ninguna, vamos. E os prezos, onde están mellor? Os prezos de Castrelo. E en canto á festa, Uf. A ver, a festa de aquí está ben, pero non é mellor que a de Galicia, sin duda. onde é máis hospitalaria a xente? A xente de Castrelo é moito máis cerca, o sea, a xente de aquí é máis fría, é máis europea. Con que humor quedas? O humor de Castrelo, sin duda. E que clima escolles? A verdade é que son bastante parecidos, O que si fai máis frío no inverno aquí. Diría que me gusta máis este, porque aquí podemos ir esquiar no inverno.